Bueno, antes de nada, bons días a todas e todos. Quería transmitirvos o honor que para mí representa pechar un acto destas características, un acto que, como dixeron todos os compañeros e compañeras, eu creo que ten que servir como plataforma de futuro para que construamos un futuro mellor, un futuro que eu estou seguro que sin todos e todas vos non vai a ser posible. Preparando este discurso, poucas palabras viñeron á miña cabeza que se repetisen coa fluencia porque se repetiu a palabra unión. Unión que eu entendo como suma de vontades, como concordancia de esforzos, unión que implica solidaridade, unión que, como dio dito, é a forza necesaria que precisamos as persoas para acadar obxectivos. E o noso é, sen dúbida, o máis loable, o máis respetable dos obxectivos, e non é outro que o país. Mirade, eu entendo a política non como un pasatempo, nin como unha profesión da que vivir. A política ten que ser unha paixón, ten que ser unha ferramenta para construir ese futuro que queremos que ten que ser mellor. Ese futuro que queremos está ao noso alcance. Está ao noso alcance e só o conseguiremos se traballamos xuntos. Só acontecerá se propiciamos debates racionais, debates sensatos. Só se producirá se arranxamos a nosa política. Aí fora, nas rúas, temos xente agardándonos, xente desempregada, desfiuzados, xente que se ve acuciada polos recortes sanitarios, compañeiros expatriados de maneira forzosa, pais e nais de nenos que ven recortados os seus dereitos sanitarios, dependentes que ven recurtados tamén os seus dereitos sociais, ou as familias, por que non, desas persoas que xa non están polas políticas aplicadas polos sicarios, os sicarios que se encargan de destruir o estado de benestar e que moitos apoian con vehemencia. Cada vez que miro ao meu redor, vexo un estado expropiado, pero expoliado non só a nivel financiero ou a nivel económico, un país que condena os seus labregos, non só os seus labregos ou os seus mariñeiros, senón tamén a súa lingua, a súa cultura e, por que non, o seu medio ambiente. Temos un país en estado de coma, pero é un país en estado de coma que se aferra á vida cunha dignidade que supera o medo que nos intentan inocular os sicarios do todo vale. E iso é unha ferramenta moi potente. Pensades que eles lles importan as nosas disputas? Crédelo, eu penso que non. Non vos parecen suficientes as razóns? Son suficientes as razóns dos nosos veciños e veciñas que están a pasar mal. Non se trata de dilucidar quen é máis ou menos de esquerdas. Non se trata de instaurar un galegómetro que mira quen é máis ou menos nacionalista. Non se trata de xulgar o pasado dos demais. O pasado está e por moito que nos empeñemos non o vamos a cambiar. Trátase de sumar sen presuicios preestablecidos para vencer, para soñar, para transformar, ou simplemente para mellorar a vida dese veciño que porta con porta está a pasar mal e que é tan galego como a nós. Trátase como se dicía nunha das publicacións do foro, de reformular proxectos que ao longo de moitas décadas orbitaron en torno á palabra nacionalismo, para dar resposta á ausencia dun cambio que poña por diante as persoas e o futuro do país. Dicía o xenial José Mújica que o imposible sempre custa un pouco máis e que derrotados son só aqueles que baixan os brazos e se entregan. Non podemos baixar os brazos, temos que erguelos coa forza e paixón necesarias para vivir, para frear os desenfreados, os indecentes, e dar, porque por moi jodidos que estemos sempre temos algo que entregarlle aos demais. Se me permitides, quero facer unha chamada aos vosos corazóns e ás vosas conciencias. Quero que pensedes se eu non preciso apartar as diferencias e potenciar aquilo que nos une, que como vexo hoxe, como vos tamén vistedes, é moito máis o que nos une que aquilo que nos separa. Invítovos a todos a elixir o perdón en lugar da confrontación, o traballo en equipo en lugar das ambicións persoais, porque a recompensa que nos agarda, estou seguro que avanzar xuntos en unha recompensa máis que loable superará o esforzo que conleva a traballar en equipo. O país está en xogo e, francamente, podemos dubidar. Non podemos dubidar. Rendernos é a nosa decisión e resistir implica crear. Non facelo supón entregar un cheque en blancos desaprensivos encargados de destruir de xeito controlado o estado de benestar e a que sexa de forma indirecta apoiar as políticas daqueles que nos agreden sin a máis mínima contemplación. Al Pacino, nun domingo calquera, non sei se viste desa película, en un discurso que dá aos seus xogadores que están a piques de enfrontarse a batalla máis importante ou que les creen a batalla máis importante das súas vidas, ven a dicir o seguinte, permitidme que vos lo lea.
Todo se reduce hoxe. Ou ben nos refacemos como equipo ou nos desmoronamos. Centímetro a centímetro, xogada a xogada, ata que estemos acabados. Estamos no inferno, camaradas, crédeme. E podemos quedarnos aquí, e que nos den unha puta paliza. Ou ben podemos loitar e abrirnos de novo camiño hacia a luz. Podemos sair do inferno, centímetro a centímetro. Neste equipo, loitamos por ese centímetro, arañamos por ese centímetro, porque sabemos que sumando todos esos centímetros marcaremos a diferencia entre gañar ou perder, entre vivir ou morrer. Isto é iso, ni máis nin menos, camaradas. Ou ben nos refacemos agora como equipo ou desmoronarémonos como individuos. Agora temos un barco chamado Foro, e está preparado para xulgar esta longa e perigosa travesía. O objetivo é claro. Eu non quero un arca de Noé na que den cabida a dúas personas desa parella deste microcosmos que entre todos conseguimos crear. Eu quero un transatlántico porque nós si sabemos construir barcos. Quero un transatlántico que arribe ao porto, cargado hasta a bandeira, de navegantes que se sean capaces de ilusionar, de sumar e de traballar polos demais, porque todos sodes necesarios. Vexo nas vosas facianas gañas de loitar, gañas de crear, gañas de vivir, e isto son suficientes ferramentas para poñer o barco en marcha dunha vez. Non quero, pois, conclusións que me son a epílogo. Quero iniciativas que, con mulleres e homes de talento como a vos, leven o barco ao porto que todos desexamos que chegue. Non temos tempo que perder. O barco zarpa a velocidade constante de 60 minutos por hora, fagamos o que fagamos. Enchelo a reventar de ilusión para acadar o porto desexado depende de todas e todos nós. Quería rematar este pequeno discurso homenaxeando o señor Manuel María, extrañoume que ninguén acudise a ele. Hai un poema que se titula Conto de Medo, que me parece máis que atinado para esta reunión. Leóvolo, despois diredes se é atinado ou non. Según rezan contos de vellos, e moitas antigas consellas, os lobos feroces comen as inocentes ovellas. Cando as ovellas están en calquer monte ou pastello, poden sollar sorprendidas polo lobo carniceiro. E hai lobos moi astutos, que para cadar un rebaño, métense entre as ovellas, disfrazados de pel de alho. E hai lobos tan agudos lobos hai, que caen sobre as ovellas, sen deixarles decir algo. Pero nestos tempos de agora, xa hai un invento novo, e que aparecen ovellas que acaban comendo lobo. Hai un proverbio africano que di que a unión do rebaño obriga o león, neste caso o lobo, a acostarse con fame. Insisto, e xa vou rematando, se seamos solidarios, se seamos apaixoados, creamos, resistamos, loitemos e sumemos, porque entre todos faremos que o medo cambie de bando. Avante e moitas gracias por acudir.